Eu tiña unha cousa, non podía probar o viño fora da hora de comer. Como beber a un trago. Despois, caían os brazos de tal forma que non era capaz de dar co gadaña. Pero un decaimento algo exagerado, eu non sei por qué. Sin embargo, a hora de comer si me sentaba ben. Pero se non comía, sin embargo, meu pai poñase eufórico, botaba un trago e decía, agora si, outro trago máis. Sí, pero eu non podía, eu tiña ben claro. Home, fomos un ano, aí no fondo do outeiro, onde ten a Navo Santiago, tiña un prado meu padriño Xico, un prado que ainda estará ali. Sí, sí. Pois, sempre íbamos, el, o Agustín e eu, meu padriño, e fomos unha tarde, claro, para aí caía xa a sombra, e ese prado, na tarde, un que se ben casi o segaba, e fomos os tres, e nin o meu padriño Xico, nin o Agustín bebían nada, de alcohol, nada. E o meu padriño dou por levar un garrafón de 4 litros de viño, e aí un par de gaseosas daquelas que había de litro, e eu bebía, claro, merendamos, bebía, e dou por beber eles. Ai, madre de Dios. A min entrou o decaimento, que me pasaba se bebía, e eles dou por beber, con gaseosa. Tuvemos que o deixar. Dixo o meu padriño, é unha vergüenza que ora que a xente cando vexe arrastreiremos algo por o cimo para que visen desde o camiño que estaba segado, pero dali para baixo tuvemos que o deixar, que non pudemos segalo de caimento que tiñamos. Madre Dios, que vergüenza. Sí, e era eso, eu non podía, tiño claro, non podía coa gadaña. Eu, sobre todo, a min a gadaña dábaseme ben, a fouce non. A fouce segaba pouco, pero segaba mal.